Gracias, presidenta. Bueno, esta moción é moi interesante porque daría en xeral para falar da situación da sanidade na provincia de Ourense, pero obviamente son moi escasos 5 minutos, polo que apoiando esta iniciativa e mos votala favorablemente explicarei a razón si a moción, perdón, a emenda presentada. Efectivamente, temos, valga a redundancia, un problema de efectivos. O Partido Popular foi eliminando profesionais sanitarios, Ourense evidentemente non é allea, de tal xeito que se dificulta moito a atención en algúns servizos sanitarios, como pode ser o das urxencias hospitalarias. Pero a maiores, esa decisión unilateral de suprimir esa unidade de apoio e ingreso creada en 2011 sen sustituir este servizo, pois a verdade é que supuse un recorte para o propio servicio das urxencias e eliminouse desta maneira un profesional médico. Ourense non dispón, como se dixo aquí xa, de seriatras, cando ten unha poboación pois embellecida, o número de internistas é inferior ao do resto de centros e, evidentemente, pois isto o deixa, a verdade, que nunha dificultade para atender pois, o elevado número de casos de persoas maiores, non? E a plantilla de urxencias, a verdade, que tamén insuficiente. Feito que, precisamente, motivou esa folga de parte dos profesionais e das profesionais médicas, non? Os colapsos están sendo máis que habituais e, ante isto, medidas pantalla ou medidas cortina, como son precisamente con esa fotografía que enseñaba a señora Acuña, esas ampliacións, supostamente, ou esas reformas nas urxencias que non resolven absolutamente nada. O vimos xa nas urxencias do Chuac, é dicir, cambios na estrutura, cambios na organización que non se acompañan con incrementos de profesionais. É dicir, cambios na estrutura, maior carga de traballo e os mesmos profesionais e as mesmas profesionais para realizar o mesmo traballo. E, polo tanto, así é imposible resolver ningún tema, ningún colapso, neste caso, das urxencias, senón que, ademais, o problema se ve incrementado. E entro que, as de tender a man o diálogo, a dirección aplica ese rodillo aos traballadores e as traballadoras. A ausencia de servicios, a Consellería responde con máis peche de servizos, con amortización de prazas. Iso sí, e con camións hospitais ambulantes. En xullo de 2015, este grupo denunciaba precisamente ese gasto de 1,8 millóns de euros na compra de camións ambulantes e dicíamos que era un insulto á sanidade pública. Gastar 1,8 millóns de euros nalgo que non é necesario cando, paralelamente, o que están a facer é amortizar prazas, é dicir, cada vez reducindo máis as posibilidades da nosa atención primaria, eliminando tamén persoal de urxencias e persoal dos hospitais. E mentes, o Partido Popular regalaba, ademais, esa xestión dos centros hospitalarios ourensas a Ferrovial. Denunciámolo Silencio, denunciamos este tema dos camións hospital ambulante en xullo e en setembro Sergas nos confirmaba en comisión que se están a usar pois, para esa sanidade ambulante sin contar nin tan sequera con un protocolo ante a aparición dunha mínima urxencia neses camións, sen persoal propio e ademais pois, como a unha especie de chiringuito que se pon ao lado do hospital ou que se vai dispor ao lado do hospital mentres se pechan camas, non? Que o que sucedeu outra vez este verán. E, mentres tanto, pois continúan vostedes privatizando. O comentaba agora, este grupo denunciou en 2014 a privatización. Denunciamos de entrada en 2013, cando sacaron ese primeiro concurso que se quedou deserto para privatizar a xestión dos espazos dos propios hospitais de Ourense e ese concurso que quedou baleiro e amosou claramente un fracaso na xestión sanitaria do Partido Popular. E entrou que es de desvincularlo do contrato que se facía para esa ampliación do hospital, voltaron a sacalo case que parecía que ad hoc para que o collera a empresa Ferrovial. Pois esa Ferrovial a que tamén lle concederon o hospital de Ferrol, que casualidade, cando ese señor Alfonso Clemente, exxerente do hospital de Ourense e director médico de Ferrol, foi tamén, traballou pois, precisamente no Sergas con ese conselleiro Cochón e que casualidade que cando ese señor agora traballa para unha das filiais de Ferrovial, CESPA, pois se adxudiquen eses contratos. A verdade que o conto de sempre. Entón, nesta emenda pedimos por
unha banda, que se estude a recuperación de servizos privatizados e entregados a Ferrovial, e ademais, por outra banda, pedimos tamén que se dimensionen os plantéis dos centros de orientación familiar e se doten, que parece que faltaba dentro deses puntos que incluía a proposición non de lei. Así está a sanidade de Ourense. Desgraciadamente, non é allé a situación do resto da sanidade pública de Galicia, e entendo que, sendo a única xa deputación que lle queda ao Partido Popular, imos ver que votan nesta iniciativa. Nada máis por agora. Moitas grazas. Grupo Mixto, señora Iglesia.